Carmen, ven a tomar un café. Veña, séntate aí. Poxa, nunca máis non vai. Ela, nunca máis non vai. O río que había aí era un río que tenía uns lavadores mal postos. Sí. Eu, cando vine de traballar, ainda tiña que ir xa era noite, neste tempo era noite, cando chegaba. Ainda tiña que ir lavar aí ese río. Non había lavadoras, non. Eu ainda tiña por menos, pouco sabía que era. Sí, tamén as mulleres de abaixo do Xeixedo, cando o Xeixedo iba moi alto, moi crecido, viñan a chanta. Bueno, ahora nada, ahora xa é un francés. Sí, despois tamén no Xeixedo tamén había os ríos pequenos, ali ao lado onde está ahora a Casa dos Mañana. Tamén, é verdade. Pois de mañana fixeron a casa dali, ao lado do río pequeno. Dixete que era expropiación, pero tamén manda caralho, xa diz daquela que non se necesita para vivir. Sí, no, vos postes os perjudicados. Vamos claro, A máis aqueles que tiñan... non tiña cartos. A máis aqueles que tiñan as casas na Pedreira, en Sabón tamén, que todos lles tiraron as casas. E os últimos da lá de Sabón, cerca do Monte Santiso, tamén. Este núcleo do Xeixedo, isto antiguamente, tamén chamaban as casillas, sobre todo porque aí está a casilla dos peóns camineros, a casa do capataz. Sí. E a partir de aí naceron as outras casas máis antigas, entre elas esta, logo esta tamén que se fixo a continuación, pero logo había outras casas máis, como a casa do capataz, de Pepe, a casa da señora Mercedes, a casa da señora Clementina. Eso é por aí arriba, sí. Nesta banda por aquí, tiñamos aquí arriba tamén fixo a casa Jesús somos... Saldao Querecho, logo viña a casa da señora Flora, que o marido traballaba tamén de apisonador co cilindro na vía esta, que esta vía a final dos anos 1800, pois viñan as carrilanas desde Corcubión á Coruña traendo os pasaxeiros, a máis tamén os sacos da correspondencia, o correo. Sí, era o que había para... E viñan con 6 cabalos, que facían o cambio en Vimianzo, en Ballo e en Carballo. E pois desde Carballo á Coruña xa o facían último. E leváballe, salían ás 7 da mañán da lá, e chegaban casi ás 7 da tarde á Coruña. Claro, cando estábamos aquí, pois estábamos moi contentos, claro. E o meu fillo, cando fomos para arriba, dixo, non, eu quero unha ventana para o Xeixedo, para ver o Xeixedo. E quería a ventana para ver o Xeixedo. E agora ti estás me dicindo que eran as casillas, é igual. Sí, os revisores contaban que, claro, cando lles facían encargos en diñeiro, pois cumplían eles eses encargos, pero cando non lles daban diñeiro, lles encargaban cousas, pero despois á volta lle preguntaban, non me trouxeches o recado que che mandei? Non, é que os encargos sin diñeiro quedan na Costa do Seiro. Por eso este lugar era moi conocido xa na parte de Ballo, Vimianzo, a partir de Carballo o Seiro era conocido pola costa. Esta foto foi sacada aquí neste mismo punto en abril do ano 1963. Ao fondo está o antigo trolebús da línea Coruña-Carballo. Non hai nada construído nesta banda, nin alá ao fondo, non se ve ninguna construción, todo estaba baldío. E ao final se ve tamén un pouquiño a carretera que subía por Arteixo, polo alto de Arteixo. Eu aí tiña pantalón corto, porque daquela época se usaban así, hasta os 15, 16 anos, cada un vestía pois, de pantalón corto normalmente, pero tamén me viña ben porque eu era moi aficionado ao fútbol e xugaba, me gustaba moito xogar ao fútbol e á pelota. O que pasa é que miña nai non lle gustaba porque rompía os zapatos. Eu viñe para aquí, non
56. Caseime de 21 anos e viñeme para aquí. E puñemos, bueno, un bar dos de antes. A tenda. A tenda, efectivamente, do que había, algo de beber había, moita cousa non habría. Había pulpos tamén, Tenda, bar, Aí máis había, tapas de pulpo, aí había, tapas de callo. Deso había. Bueno, total que aquí casas non había casas casi ningúnas, pero sabes, viñan os obreiros todos viñan en bicicleta, que non había coches, todos en bicicleta, e aquí era a parada de tomar a perrita, porque xa sabes que se tomaba sempre ou bueno, polo menos os que viñan na bicicleta sempre paraban a tomar unha copiña de caña. E despois estaban a Guardia Civil, había aquí un control, día e noite. Esta muller tiña aquí a casa. Esta chavala estaba ao lado da casa desta muller. Esa muller son eu, e iba para o río para lavar, que o río estaba aí abaixo. E a caseta era a que tiñan os guardias para facer control noite e día. Esta son eu tamén, diante da taberna que tiña, aquí mismo, que quería montar nesta moto. Este que está aquí comigo era meu cuñado. Esta é a miña taberna. Chegou un momento que se expropiaron aquí. E despois puxeme na casa do meu irmán, tuve ali quase como 3 semanas, e foron marmando aquela, a miña, foron marmando, bueno, entre axudas e tal, pois armaron unha casa. Así tal como estaba, metinme dentro, así que tuve as portas e as ventanas, metinme dentro, e hasta agora así foi. Claro, era a Diputación da Coruña, a que mandaba as notificacións, non? Efectivamente. O que máis é o que menos collíanlle a casa e marchou, cada un buscou a súa... Sí, é nada máis. Pois eu me acordo dos quintáns que estaban por detrás da casa de Varela, reunían unha serie de 30 ou 20 fincas. Logo despois estaba a Tilleira, que antiguamente hubo unha tilleira aí, que según me dixeron na miña familia, era unha tilleira que vendían tellas para as casas. Se iban buscar tellas a ela, esa tilleira durou non sei se 10 ou 15 anos despois... A todos habrá moito tempo. Si, a principios dos anos do 1900, sei que estuvo aí esa tilleira. Logo despois, máis abaixo, estaban xa as milleireiras de abaixo, e logo tamén a zona da Ponte do Seiro, que servía para ir os do Seiro hasta pola Pedreira, iban hasta o Rañal, e iban hasta a Ponte dos Brozos ou hasta Figueiroa. E logo despois quedou anegada, cando veu o polígono despois empezaron a facer o embalse do Rexidoiro, e entón aí quedou tal. Tamén había a ponte de Tabardón, que era a que comunicaba a vía que ven por Oseiro, da Diputación, polo centro do Oseiro, xa a travesía de Sabón, e cruzaba pa a playa de Sabón. Pero tamén a negaron, e así quedou, nadie a reclamou. Eso que aquí donde aproximadamente onde estamos, estaba a casa de Fariñas, a tienda, e ao lado había un cartel grande con un plano de todo o polígono, donde as parcelas estaban xa todas numeradas, e o río, se vía o río, e se vía tamén a arcada da Ponte de Tabardón. O que non pasou por iso, se ten que pasar polas que pasei eu, mi madre querida. Val máis que non, non lle desea a nadie, A miña muller é Emilia Búa, que naciu ali no Rexidoiro, e fixemos a boda ali, encima dos moinhos. Eu trouxe
2 coches de punto, que ainda non había TAS daquela, trouxen 2 coches de punto da Coruña. E foi o rápido de Armantón que estrenou daquela. E tuvo unha boda moi bonita. Porque nos colleu polígamo todo. Compramos sobre aquí, fixemos aquí a casa. Estábamos aquí moi ben, ali estábamos mellor. Ali durante o verán iba moita xente ali á playa. Os muiños estaban Bueno, un estaba onde a casa, un muiño. Non dá. Si, o que estaba onde a casa, o Que muiño. estaba onde a casa, despois tiñamos un que chamábamos o muiño de riba, que estaba un pouco separado. Mais separado. Que ese muiño é de branco, que era de pouca agua. E os outros eran de moita. Moita agua. Claro. O que estaba onde a casa. Onde a casa o que querían é que houbera moita agua. E despois o outro non había 3. O outro había 3 abaixo. E o dos outros non me acordo. E o outro, Acórdome dun que xa estaba desfeito. Chamábamos o muiño de riba. Moi duro. Moi duro. Pero A vida. agora xa está. Xa se evita. Que ese todo foi un crimen, eso foi un crimen, todo o que tiña esta xente aquí. Aquí non había máis nadie, todo isto por aquí non había máis nadie. Na máis na nosa Era unha casa. casa sola, cas fincas todo alrededor. Con todo alrededor. Todo, xa tiñas tudo á man. Claro, aquí, por eso meu pai, claro, aquí case colliu a morte, porque botaron fora da casa, e marchou a pastoriza, que non tiña por onde estar. Nada, eu lo que quería esta expansión. Claro. Este levaron tamén por 2 patacóns. 2 patacóns. A casa estaba por aquí. Estaba por aí? Sim. Aquele caso me parece o pau da luz. É por aqui, era onde estava a ponta de pedra, a máis o rio de Lavar e é a fonte de Caño. Pois eu estou-me fijando, pero aquele é o pau da luz, sim. Sim. É o pau da luz. Havia o rio que vem do Xeixedo, o rio. Sim. E depois havia um prado, moi largo. E a leira de pimentos. E havia a leira que plantavam pimento, plantavam xudias, plantavam de todo. Os pimentos eran así grandísimos, tiños viña aquí nunha habitación. Todos os días andaba o burro a máis o cabalo. Cargado de pimentos. De pimentos é do máis. De xudías, de repolos. Hasta que veu a Paula non saliu da casa. E despois saliu, pero tamén logo foise pouco a pouco, porque Pouco a pouco. de aburrido, porque ele estaba acostumbrado a estar no muiño moendo, a falar ca xente que iba ali. E daquela o home faltoulle eso non era vida, en Pastoriza non era vida para ele. Todo o canto levaron, ainda a casa non lles chegou. Para fazer a casa en Para Pastoriza. fazer a casa en Pastoriza. Sí. Así que mira que
Fixeram na casa, compraram no solar e pouco lhe sobrou. É o pior, é que nadie da família, nadie se empleou aqui em nenhuma empresa de por aqui. Sim. Nadie. Porque a nós destruiu-nos total. Tínhamos duas leiras da Ponta das Pedras. A leira do Prado, que depois outro que chamávamos Leirão, que tinha 6 ferrados, a leira do Prado que tinha 15. Assim que mira a terra que nós tínhamos por aqui. Em Sabão já tínhamos 4 leiras. As vinhas. As vinhas, o Vilari, o Patelo e a vinha pequena. 70 ferrados já os tínhamos aqui juntos. E tínhamos aqui 21 ferrados. Aqui. E outro da ria que estava ali, tinha 10. Bueno, pois isto todo levaron por 2 perras. Que isto foi un roubo, isto levaron roubado. Roubado total, porque o que aqui había, creo que xuntando todo, uns 100 e pico de ferrados había, ou sea, xuntando todo. E despois lá na beira do mar havia uns 10 ferrados tamén. Pero isso era muito comum. Tiñan así como unha eira, eu acordo-me perfectamente, e ese portalón iba a dar á ría das Pedras, o sea, Iba a dar abaixo. abríase o portalón, era precioso, e xa te encontrabas ca ría cas pedras, no portalón. É cando o mar estaba bravo. Andaban as olas pola eira. Chegaban as ondas aquí. Vínase unha vez, cando era pequena. É de unha vez, tiraron as pedras do moinho, eran así grandísimas. E tiraron que as pedras do moinho tirou, Sí, todo. as olas pola eira vínase unha É vez. o saco de farinha, pero estaba o mar moi bravo, moi mal. O mar, a veces, xa ten levantado o suelo, era de lousas grandísimas, máis que este carretillo. Eu acordo 2 veces ou 3, levantar o suelo o mar. E papá dentro. Agarrado aos ferros que tiñan as ventanas. Aquilo foi horrible. Pero eu nunca me collido. No braço nos íbamos bañar aquí. Bañar mesmo, abrían o portalón e xa se bañaban na ría. Bañaban Había na area, ría. había area. E non nos deixaban ir bañar porque Había que traballar. había que traballar. Pero nós sábado día mentes iban dormir un pouco. Iban dormir a siesta e elas Nós íbamos bañaban, bañar. sí. Se estaba a área aquí. Isto era precioso. Aqui está chegaba a área do mar, aquí. Aquí están as comportas e todo, pero eso era precioso. Aquí estaba precioso. Era unha cousa preciosa. Meu pai, cando viñeron a tirar a casa, ele non quería marchar. Aquí atrás no cruce vivía a mellor amiga miña, Lita, pois, bueno, vivía aí. Pois, bueno, fomos amigas de toda a vida, desde neniñas, e seguimos sendo. O noso punto de encontro, pois era máis ou menos por aquí, porque había un valado, entón ela viña da súa casa, eu viña da miña, e falábamos aquí. Bueno, foi a única casa expropiada nesta aldea. Ao expropialos, pois claro, tiveron que marchar, entonces, bueno, montaron un bar na Coruña, e despois de tantos anos, pois, vexo que vexo, pero bueno, iso non quita que claro, que de vez en cando, pois si, moitísimas veces, o sea, a casa se me acordando, porque queiras ou non, máis ou menos estaba aí no cruce, é unha cousa que vexo todos os días.
Entonces, bueno, a casa de vez en cando andase jodendo. Era o río do Bajudelo, porque, a ver, os acá tiñan uns terrenos e estaban todos unidos, non todos xuntos. Entón, había unha fonte, había un río, entón, a xente daqui pois íbamos a lavar aí. O río ese. Mellor que, bueno, para min mellor que agora, va. Había outra comunicación. Sí, que non houbera tanta fábrica, nin nada. Bueno, eu sigo vivindo aquí, na casa de sempre, onde eran meus abuelos, vivo con meu home, con meu fillo, e ao lado vive miña nai, e meu tío. Bueno, eu vou fazer algo. Nós imos dar un paseo. Está ben, veña, ala, chao. Imos, Carmen. Se queres vir, invitamos. Bueno. Eso non vamos solas que non temos medo. Bueno, se non me fai xeito. Bueno, pois outro día. Como nós agora, a calquer hora nos fai xeito, non hai nada que facer. Non é máis que comer a pasear. Hoxe está a budiña, canto ao sol. Hai que aproveitar. Porque este muiño, verdadeiramente, era o que moía diariamente. E ali estaba onde lavábamos a roupa, acordas-te? Acordo, mulher, que polo borato salían angulas. O muñeiro antes de casarse, bueno, sei que algunha aventura aquí que tamén que é tú. Bueno. Sei que é, eu sentíalle a meus pais. Se eran mozos, virían mozas tamén. E daquela moíase día e noite, hombre, claro. En algo habría que pasar o tempo. Mira, nós para baixo chamábamos a Bárcia de baixo e tiñamos outra para arriba, a Bárcia de riba, tiñamos duas leiras. As terras como as tiñamos, pero que de que nos valían, para comer daban, claro que sí. Esclavamente. É que as levaran moi ben, para que pagaran. Claro, que deran o seu... Que deran polo valor que tiñan, como agora, que nos levaron a hileiras, que non nos dan un duro. Eu boto de menos o que era antes, no que eu me criei, naquela naturaleza, porque había camiños, pero tamén había prados, era moi bonito. Nací no Rañal no ano 1936. Onde me criei eu eran todas leiras, e montes e prados. Tiña aquí unha leira, comprei aquí unha leira, que despois, cando veu o polígono, expropiaron-ma, e aquí sigo vivindo. No ano 50 había casas que tamén había obreiros e non tiñan reloj. Andaban pola cantada do Jalo. Eu estou aquí na leira que me expropiaron aquí o polígono, aquí no Esperón. Entón eu marchei para a Coruña, creo que foi lá no ano 64, entón puxen ali un negocio na calle Noia, e dentro un ano ou dous máis ou menos apareceu tamén, puxeron ali un baixo con a empresa esta de confección, Confecciones Joa, que é hoxe Zara. E ali tivemos varios anos xuntos,
que despois dali viñeron, ali ainda seguiron ali traballando, pero viñeron, puxeron outra nave na Moura. Cantas veces lle tiño dito a maiormente o Armando Amancio Antonio, que era o que máis relación tiña, porque Amancio non tiña máis que traballar, veña a traballar e traballar e traballar. Entonces Antonio tomaba un café con nós, e cando saleu este de que compraron a empresa textil 150.000 metros, cando vin eu a situación, dixenlle eu, ese terreno é noso. E dice, pero nós lo compramos a lei de Diputación. Dixenlle, pois me doi un pouco de morriña, porque meus pais tiñan por ali, entre un lado e outro, unhas 3 leiras e 2 montes. Pero, lo siento, nos compramos allí porque nos pareció unha llanura moi ben, que había pouco terreno, pouco desmonte para hacer a obra. A miña empresa era un taller de escayola, onde se facían falsos techos, e molduras e todo eso. Para Joa lles fixen falsos techos en comercios que montaron na Coruña, incluso nas casas deles. Os primeiros pisos compraron ali en Paseo de Ronda, frente ás Clavas. Parece que me dá un pouco morriña de ver aqueles terrenos tan frutuales como eran de paramillo, patacas e trigo e outras cousas, invertido en eso, que foi a cousa que nós nos criamos e de calquera forma que terlle un pouco de morriña. Que pasamos moitas esclavitudes para cultivar aquela, para facerse con ele, que houve que compralos, e todo eso, que non foron heredados, houve que compralos. Cando acababas de pagar unha leira, xente peñabas en outra. Me gustaría iso, ver estes paisajes máis limpios de industrias que hai, porque de calquera forma que estamos cerca da Coruña. E temos iso todo cementado, todo industrializado, iso que todos un pouco de vida ao que é o ambiente este aos pueblos que quedaron, que era o noso ser de vida, era a nosa industria que tiñamos, e non por testaras. Era imposible daqueles tempos. Claro, era o tempo da ditadura. Plantábamos patacas, plantaba millo, xudías, cebolas, allos, pimentos, de Carcabado la besta, non? Hombre, E claro, iba a Coruña vender. todos os días. Iban e xa traían cousas para comer da Coruña tamén, do mercado. Claro. E a besta coseirón se iba chea dun lado a outro. E viña chea para aquí e iba chea para... Agora xa vexo que acabouse todo. Sí. Pero ser era precioso. O primeiro era o muiño cunha presa moi grande, cerrada de cantería toda. Tiña unha presa, 3 muiños. Había un de trigo e os outros de millo. E tiña 2 ventanas para o mare, para o lado de baixo. E despois, a continuación, xa estaba a casa, así batida ao monte que vai a Rañobre. Ali era un sitio moi bonito, non faltaba de nada, porque era un terreno moi fresco. O río polo medio, o terreno só a cada lado. Tiñamos uns pimentos como esa tina. Os pimentos eran os millores de todo o mercado. Xa me esperaban no camiño por eles. Tiñamos figueiras grandísimas, máis grandes que isto. Bueno, vivíase bastante ben. Cando vivías ben, quitaronche todo. Se decía, Dios, perdona papá, sabrás onde naces, pero non sabes onde morres. Cantos morreron con desgusto, meu filho? Sabón e a pedreira, o mar dele xa
non se esgotaría en 2 anos. Levaron todo como quixeron. Non pelearon a nadie. Eso foi o peor de toda a vida. Nada máis cos enchufados que eles querían. Fala bombas ao plano. Non quedou nadie. De Sabón e Pedreiro non quedou nadie. Cada presión. O xastre da Pedreira xa non botou casa nada. O Cabezas igual. Para que miraban, Dios mío. Metes-te nun piso é como a casa mete nunha cárcel, perdón, señores. Uns labradores que tiñan bois e vacas gordos como a burros. Xa van máis nos acordar. Ese é o Monte do Santiso. Aí tiñamos unha leira que chamaban a Ría. Despois tiña o de Rañobre que era Monte Común, aí era Monte Común. E tamén tiña este monte aquí, que batía no isto que chamam Monte Furado, que chamaban o Ollo Corno. E este Monte Furado. Tamén tiñamos nós, o monte tamén batía, tamén era Monte Común. Ele é o máis velho daqui, e despois son eu. Eu teño 93 anos, e este ten 91. Deus queira que doxe un ano. Si, Deus queira que doxe un ano. Se queira, Deus queira que un mes ou 2. Porque teño 93 anos, teño que morrer. É primo. A vida é assim. Cambiou todo definitivamente. Sí. É a xente, claro, despois foi cando o polígono empezou a funcionar, empezou a haber cabreiros, e despois a xente xoven, non tiñan outro traballo, non tiñan que emplearse, e claro, a xente tiña medo de morrer ca fame, moitas cousas non había, e despois, claro, empezou a ir marchando a juventud, uns para un lado, outros para o estranxeiro, por aí para Francia, por aí. Unhas que escolleu o polígono, outras que a xente di, ahora xa temos a agua da traída, non van faltar as fontes. Pero agora di, a agua da traída, que mala é, que tal, que non é boa, hai que ir a ver. E todas están contaminadas, menos esta que hai aquí, esta deberon deixar como así de caridade, deberon deixala, non a fonte. Porque, claro, os que éramos aquí, veciños daqui, non tiñamos outra agua para beber, non tiñamos para isto, e querían acoller. Porque estaba metida nesta parcela, que é esa que está aí na beira, que xa o mascarrei, e querían a levar, pero nós non foron capazes de levar, que non deixábamos.
levala. Hasta que despois tiveron que deixala por forza, pero, claro, o polígono ven así todo seguido, e fixeronlle un recodo para deixar no terreno da fonte. E despois o ayuntamiento arreglou, non moi ben, está moi ben. E ora ven xente hasta da Coruña aquí á. Da cara de onde vives? Vives da fonte, non? Sí, ó. Bueno. O Río do Broso, Ai. onde íbamos lavar. Non había outro, claro. Era o que había. Sí, aqui havia os prados, que era o paramento que se chamava. Aqui empezam por lá os comareiros. Isso era o claro. Por exemplo, Sí, os pero comareiros que Como antigamente... está máis atual, Sí. Antigamente os comareiros chamaban o Monte da Señora. aquí chamaban os terreus, Os terreos ali aquí onde... embaixo. Os terreos eran do río. O terreo era aqui também, por onde Era passa a modesto, carretera. Era a vossa leira. Era a nossa leira. É abaixo o prado, abaixo o prado, o campo de pastar as vacas. E dos terreos pasábase para as covas. Sim. E das covas pasábase para Agrelo. Este prado, que está ao lado da ponte, era o prado do Brozo. E vinha para aqui para a erva, entrávamos por ali, era a entrada do prado. E despois, arriba, havia unha leira, que se chamaban a Eira Vella. Despois, alá, sobre dos prados, o Barreiro. Outra máis pequena que se chamaban o Barreirinho, ou o Barreiro Pequeno, a Redonda, o Patelo, a Bárcia. Vimos para aquí, para o outro lado da ponte, o campo de pastar as vacas, que era o campo do Brozo. E depois arriba tiña outra leira, o terreo, chamaban terreo. Despois vamos para lá, para os Bruñedos, onde está agora máis ou menos o campo de fútbol, e ali, pegado ao río, tiñamos un prado tamén. E depois máis para arriba, tiñamos dúas leiras, unhas chamaban as Covas e outra sobre Bruñedo. Estaban todo por aí de lavadoiros, hasta máis ou menos a ponte esta. Había os, bueno, non me acordo agora os que, pero todo de lavadoiros, de pedras, os lavadoiros eran de pedra. A lavar as mulleres. A veces veño ali á leira, de traseiras, que lle chamamos, dali do lado da casa, e miro desde ali, porque queda no alto, e vese todo, claro, todo o polígono, onde tiñamos antes as leiras, e recordo-as todas como se fora hoxe, e ao mellor estou-nas contando, as que tiñamos, e os nombres, e, bueno, acordo-me de todas, claro, mas como eran, a forma delas. Todo era a nosa finca, que chegaba a carretera que van do Seiro á playa. A carretera da Area lle A chamaba. carretera da area, ou como fora. Bueno, tudo quedaba máis para ali para atrás. Na aldea de Sabón había 14, quedaron 2 solas, as outras marcharon todas. 3 cada camecha. Pero Era xa de estaba máis na Cameches, playa. Lá, eu digo Xa. de Si, no Sabón. No noso recinto. Quedou Sí. a do Tato e a de Galán, Sí. nada máis. A outra xa estaba máis na playa. Eran 14 casas. As outras desapareceron todas.
frente da casa esa, todo era unha finca nosa, hasta baixo a carretera que viña do Seiro, que iba á playa. E despois daba ca outra carretera de abaixo tamén. Porque mira, unha cousa, xa para empezar, aí tal como colleron, oiches, a xente polo menos daqui tiña que estar empleada aquí. Eso como mínimo. E a ver, dime ti canta xente de Sabón, do En Rañal estes da casos, os Pedreira, meus tíos... hai aquí empleada. Nadie. E como tal en Meirama, que parece que a seguiron puestos de traballo. Sí, pero xa iban un pouco máis... Se iban un pouco máis adelantados, e xa iban escariados daqui, como bronca, se... e aquí. Pero aquí nada, aquí tiñas medo a Franco e... Comías a caladas. Exactamente. E non te moveras, e caladiños. Si é hoxe a carretera que ven do Seiro á playa que quedaba... Nula. Que quedaba anulada polo río. Pero mira, aí... Pois faceríanlle un puente ou que fora. Como non che vai dar tristeza ver que che collen a casa, a túa finca, é o teu ser de vida. Pasa como se ahora me ven a min, supoño que a min ahora me collen a miña casa e me dará moita tristeza. Ter que volver a formar unha vida. E meus pais, pois, éramos todos pequenos. Eu tiña 13 anos cando veu o polígono, cando a expropiación e todo o rollo. Despois marchei con 17, miña irmán 19. Miña nai, eso que foi nacida aquí no Rañal, e eu volver para aí, para ela, foi terrible. Non había maneira de facela vir para aí para o Rañal. A xente daqui non colleu beneficio ningún do polígono, ese é o que se nos Non colleu, referimos. porque a xente daqui podíamos estar todos perfectamente empleados aquí neste polígono. Todos, e incluso os nosos fillos. Había máis unión na xente, xuntábaste todos nunha casa, un decía unha cousa, outro decía outra, ibas ao mar, collías mexillóns e a cocíalos para todo o mundo. Era outro trato na xente, e que agora eu ás veces paso para baixo e para arriba, paso semanas sin ver a xente do Rañal. Porque os coches nos distancian. Claro. Os coches nos distancian. E aquí había reunións para todo. Que felices éramos, agora temos tanto que xa logo non temos tempo nin a visitarnos uns aos outros. Con máis cartos, vémonos menos. Aquí... Onde está o muiño? Non, máis para a esquerda. Máis para atrás. Máis para a esquerda do muiño. Un pouco para lá, así como 50 metros ou así para lá do muiño. Para a esquerda. Aí estaba a pedreira. Aí estaba a pedreira. Soño, pois eu que sei moitas cousas, pero vexo as casas da aldea, vexo a xente, vexo incluso os que non están. Soño e vexo talmente a aldea como era, como nos movíamos. Eu xa recordo que había luz, e recordo a radio tamén, de ir escoitar a casa de Aldao, íbamos a escoitar o desfile de estrellas. Estaba a nai delas facendo caldo, eran as 12 da noite e ferrando nos zocos. Desacórdome que xa churraba co sono, que xa lle viña o sono e ainda estaba facendo caldo. As miñas cenizas van ir para o Pozo do Rañal, onde aprendín a nadar. Queda escrito, porque foi unha etapa moi feliz da miña vida. Ali na ría aprendiuse a nadar, depois íbamos para a Pedra do Agillón, e ali naquel pozo, pois ali creo que aprendemos a nadar todos. Eu firmaba mañá xa, deixaba o piso e viñeme para a pedreira correndo. Que non deixo de olvidar a aldeiña nosa, de 13 casas que éramos, non? Sí, máis ou menos. 13 ou 14, últimamente 14. Por aí seríamos. Pero as portas quedaban abertas, eu se necesitaba algo, mira, vai á casa do veciño e colle. O sea que nin permiso, nin nada, éramos como se fóramos unha familia, unha familia. Que pena, miña nai pensei que non se recuperaba.
Papá non, como xa traballaba na Coruña e tal, Ele era outro mundo. foi no levando un pouco millor. Pero mamá pasou no moi mal. A parte de que o que lle deron, xa dixo, non chegou para o terreno da casa nova. Entonces, aí era un problema gordo. Mamá contaba que os fillos todos, cando eles faltaran, íbamos ter un solar na Curtiña, que era unha leira preciosa. Sí, e quedámonos sin solar e sin leira. Tiñamos unha leira moi grande, ao lado da casa. Pegada o que era ao lado da casa, tiñamos un alprende grande tamén, unha eira. Tiñamos un orrio grande, tiñamos un pozo, e unha casa que había 20 anos que se fixera casi toda de novo, de pedra, a casa estaba nova. Era unha casa, para daquela era unha casa chula, pero non na valoraron. Dos meus pais o que che podo dicir é que eu oía falar aos maiores de toda a aldea que veu o polígono, páganos unha porquería, non podemos facer nada, pero eso eu que me acordo, que tiña 9 anos. Eu falaban do polígono, despois sí que me acordo de que viñeron comer eses da Diputación, que eran 12, parecían os 12 apóstolos. Viñeron comer a que era a tienda de meu pai, encargaronlle a comida a miña nai. Era un campo común. Recordo disso. Vexo que é a nosa casa, máis ou menos. Sí, bueno, pois o grupo... A leira da Curtiña, que está aquí. Este é de Manolo de Vichelo. De Manolo de Vichelo. E aquí xa saltábamos para o pequeno. Por este lado, daqui do camiño, porque aquí iba un camiño cara lá. Carsabón. E aquí está a de Rei. A do Rato. A do Rato, que é a última. E aquí mesmo collía o camiño cara a Sabón. Un camiño que viña cara do Ribeirán. Aquí é a General, que vai por diante das súas. A partir do mes de junio íbamos a Arteixo ao colegio, entón tiñamos que ir andando. E ali na fábrica de Suez tiñan unhas neveras ali fora, destas que lle salían, das que non salían o envase cheo, ali eu creo que ás veces suspendíamos só por ir por ali. Bueno, a fábrica de Suez que ahora mesmo está na desmantelando. Nos anos 60 tomaron as terras todas. O pueblo sigue sendo máis ou menos como era. Antigamente era o que se vivía das terras, e non había traballos como hai agora. Bueno, agora tamén xa hai poucos, pero bueno. Cando se supo foi cando mandaron as cartas. Claro, mandaron que expropiaban todo, xa sin nada, sin máis nada. O ayuntamento mandou as cartas para as casas e a cada un que viña aquí iban a expropiar os terrenos, claro. Pagaron 3 pesetas metro cuadrado. Era o mellor que tiñan. Prácticamente levaron os seus de vivir. Nada, eso non era nada, eso era unha limosna. Eso sería como levar as regaladas, máis ou menos, unha cousa parecida. Outro tanto puderon levar regaladas, prácticamente sin ninguna. Quedar aquí non máis que os altos daqui de riba das casas. Quedamos sin ningunha terra. Meus pais, cando veron sempre sacrificados para comprar 2 leiras que tiñan por aí, en 2 días leváronllelas e quedamos sin nada. O precio que lles pagaron pareceme que foi pouco. Acostumbraronse a todo. Os morrillos que caían aí aí en Selicios, que era antes, así, chamaban antes Selicios. Ai, sí, Ferroatlántica era... Foi Selicios ou era Ferroatlántica? O ruido cambiou de carajo, cambiou, bueno, polo que eu recordo, eles recordarán máis, pero bueno. Antes o que se sentían eran os paxariños cantar de noite. Cando veu Franco inaugurar Fenosa, tiña o fillo na residencia que rompeu un brazo. Entonces a min botei 2 noites e un día e medio. E cobraron 9.000 pesetas. Se o miras ben, pois prácticamente son os terrenos do polígono prácticamente nos pagaron. Porque 9.000 pesetas ainda casi non chardaban nin por 2 ou 3 leiras. Entonces, en comparación, eso prácticamente foi un roubo, así de claro. E claro, tamén me recordo de cando veu, que era o que dicía, dos recordos que teño eu de cando veu Franco, bueno, que fomos todos andando, cruzamos un embalse, xa estaba o puente este feito, este que hai agora este pequenino, que nos deixaban pasar por aí cando agora non nos deixan. Pero bueno, recórdome que estaba a carretera toda chea de xente, e bueno, había que saludalo cando pasaba, porque senón, igual comíamos quente. O terreo
as Pombas, o Cebreiro, o Cardo e o Leirón de Fondelo. Depois colleron por aquí os barreiros todos, as revoltas, as fontes, a granxa, como quedaba atrás a granxa. Eu recordo que fun xa ben veces a moer a ele. Levábamos sacos de millo nos burros que había antigamente. Depois tirámos a farinha para arriba de volta. Pero moía solo de inverno ou no verán tamén? Moía seguido. Aí tiña a auga represada que chegaba para todo o ano para moer seguido, non paraban de moer. Por culpa da auga non paraban de moer, tiña dúas represas ben grandes de auga. Xa tiña ido ao Rañal tamén ao moinho. Mira ti. E por aí polos muiños es que era o camiño que había aquí que tamén se iba á playa, a Sabón. Pola beira da ría. Claro. Non era antes que viña Non, pasabas polo mesmo muiño, pola ponte que había. Pasabas por diante da ría, da ponte do muiño. E despois había o monte do Castellano, que era o que tiña os camiños para pasar para a playa. Acórdome de cando baixaba con José Luis e levamos as vacas a pastar a telleira. Por onde quedaban as telleiras? Queda para arriba do Portugués, ali por abaixo da Leima. E tiñades outras terras por aquí? Tiñamos un aí que chamaban o Padrón. E tiñamos un debaixo da Casa de Cabezas que chamaban o Tilleiro. E despois estaban as da Tilleira, que eran 7, e unha chamaban de Grande, outra a beira do río, outra de Riba do Prado, outra de Campos, outra o Leirón dos Pimentos e outra o Leirón das Xudías. E despois o Prado todo. E cando veo o polígono, levouvos eso por moitísimos cartos, claro. 325. Pois de fora daqui emplearon-nos, pero aquí non houve un home que emplearan, nin o primeiro. Nin home nin muller. Nin home nin muller. Nada. Nos terreos, que plantaban? Millo, patacas e despois na beira do río xudías, repolos e pimentos. Pero tamén había prados, non? Porque na casa había vacas, na casa da boa había vacas. Era o prado que tiñamos na casilla, na tilleira, era o prado que tiñamos. E daba para 5 vacas? Para 5 vacas. Era moito prado. Nunca dou máis para un pradiño pequeno, que é o que levamos nós, o que me colliu agora á pista. Que de coller, colle todo. Non, deixou a mitad e colleu outra mitad. Cando comezou toda a historia esta do polígono, como vos enterastes? Quen falou, quen veu? Puxeron un papel na casa de Figueiroa, non saben quen. Que había que entregar as fincas. Foron todos os homens e cobraron e xa non houve protesta ninguna. Non houve ninguén que protestara? Nadie. Cobraron e listo que lles daba. Bueno, claro, eran tempos de Franco, estábamos con Franco vivo, no 65, pero eu teño entendido que había un que protestaba algo que se chamaban o Toliño, decía papá. No, ese era Pepe do Pito, que foi o que protestou pola carretera, mas protestaba por ali. El foi o que protestou algo. E mira, nunha casa na que se vive
do campo, de vender na Coruña, de vender o leite, de tal, como sobrevivistes despois? Porque é que é impresionante. Iba a túa tía primeiro ás feiras, e despois quedei eu con 10 anos, con 10 anos, e xa empecé eu que iba a nai de Manolo, a abuela de Manolo, e máis a irmán, e acollíanme todos os días ao subir, chamaban-me, iban para a Coruña, e chamaban-me ali onde... Ibades andando. Claro, nosas burras cargadas. Leira e prados, leira e prados. Non había outra cousa. Porque viñamos por aquí e, Dios mío, a ver todo isto. Eu marchei para a Coruña. Esa nada. No 62 marchei para a Coruña. Que facíamos aquí? Nada. A este chamaban-lhe o padrón, e a aqueles chamaban-lhe o tilleiro. E levaron todo. Viñamos pola festa e mi madre querida, isto era un show ver por aquí. Vera que non había unha leira, non había nada. Ainda me acordo eu de ser pequeno e vir ao río pescar e xogar mentras deixábamos as vacas pastando con meu primo, con meu curmán. Con José Luis, pescando e xogando a balón e esas cousas. Agora xa pasou, pero daquela eu máis dos vellos pensei que morría. Porque papá non, que veio para aquí de Bens, era de Bens, e veio para aquí e colleu as cousas de outra maneira, pero ela, que naciu aquí naquela casa ali onde nacemos nós, ali xa naciu ela tamén, a Malá, a abuela dela xa naciu ali. Pois eu pensei que morria, que lle foi moi mal. Porque non lle escolliu a casa, pero levoulle as leiras todas, e daquela de que vivíamos. Bueno, o do rexadoiro que tiñan os moinhos, o seu pai non sei se non morrería do desgosto. Íbamos ali, e aquel señor gustaballe moito cando íbamos co millo a moer, ter un paxe de ourizos, ter un paxe de mexillóns, ter un paxe do que fora. Pero colleronlle aquelo e a xente xa non foi, claro, ao moinho como iba a ir. E ele, non sei se non morrería capel. Sí. E quen se movía? Ainda moitos anos despois de morrer, nadie se movía. Nadie se movía. Ainda tiña medo que volver. Eu acordo de pequeno de estar comendo na casa e claro, tanto eu como o meu irmán maior estamos metidos en política desde moi novos e miña nai dicindo calade, porque claro, comíamos e vivíamos nunha tenda nun baixo, non? Entón a xente pasaba por diante, calade que non vos vai a escoitar a xente. Mira. Ao mellor, non sei, pero 6 ou 7 anos despois de morrer Franco seguía ca mesma, calade. Mais. Para nós non había playa de Alba nin playa de Sabón. Para nós era a playa do Rañal, porque nós íbamos á parte da playa que estaba a carón da aldea do Rañal. O camiño para o Rañal era un camiño longo, unhas veces de carro, outras veces por arredores, entrábamos en Caldas polo camiño, e o primeiro que atopábamos era os pinos, o monte de Ana, onde había uns pinos que nos chamábamos os pinos de Ana, era un punto de referencia no camiño. Seguíamos por un camiño de carro hasta que remataban os prados dos de Corral, que vivían detrás da iglesia de Arteixo, Bicho de Corral, Luisa de Corral, e continuábamos o camiño por arredores, entre leiras de millo, e algún que outro mato de toxo.
Por iso, agora, cando miro a toda aquela zona e vexo todo cheo de tellados de fábricas, non o recoñezo. Paréceme imposible que a parte máis bonita de Arteixo fora ocupada por un polígono. Eu non sei a quen se lle ocurriu a idea. O mellor eu, se vivira fora adulto naquele tempo, pois o mellor tamén entraría polo aro. O cambio así que veo o polígono foi bestial, non? Foi unha cousa que seguramente xente que marchou 10 anos antes vese e deixa lá e non sabía nin que estaba en Arteixo. Daquela, meu abuelo tamén lle axudaron un pouco a Pepe e a Chuchu porque lle estiaran as casas e tuveran que facer outras casas noutras fincas de meu avó. Expropiar por 32.000 pesetas cando pasaron despois propiedades e se amasaron centos de millóns. Parece unha burla, non? Pero bueno, eso está, foi así, non para nós, para todo o mundo. Non lles chegou para o que lles deron para facer a casa, claro, ni moito menos. Porque eu podo decir que nós collernos esas dúas, pero imagínate os de Orxeira, os de Caldas, ou a Judelo, que lle colleron toda prácticamente. No Rañal houve xente que a verdad que foi esquilmada. Pero bueno, ao tempo as cousas foron así e tampouco hai volta atrás, non? Cando fora a notificación de que a meus tíos lles tiraban cas casas, houbera un tremendo problema na casa, non? Nas economías particulares de cada un, pois eu non sei se pediran préstamos ou lles axudaron, non, eso xa non sei. Pero eu sei que efectivamente comentaban e decían, coño, pero o que nos dan non nos chega para facer outra, eso sí é certo. María pasea furtiva a vaca da fame, polos arredores da fábrica, por terras que sempre foran de seu. Caladamente remoe unha vida de traballos e cobre o rostro co adival das tristuras. María cospe contra o mundo, blasfema as enrugas dos seus ollos azuis e maldí, entre todos, ese polígono ladrón de terras, esa fábrica de matar a froita.